Don Francisco Campos, ali hai unha pregunta. Bueno, eu quería comentar, en primeiro lugar, parabéns pola intervención, que a mí personalmente me gustou moito. Eu non sei de ningún caso, como dicíades vos, de éxito de marketing online relativo galego, pero sí que penso que hai un caso que é paradigmático en Galicia de éxito de marketing online, que é dunha empresa láctea que sacou un yogur, non sei se recordades, filtrouse unha información por Facebook de que se ia sacar un yogur co sabor de licor café, que eso, bueno, foi un petardazo nas redes impresionante. E unha publicidade para a empresa enorme. E aos 4 días o produto estaba no mercado e esgotouse. Tal foi o éxito da campaña. Unha campaña que para a empresa supoño que foi, nese sentido, gratuita. A través de Facebook, a través de Twitter. Pero realmente estas técnicas non necesariamente son caras. No, pero a creación exixe tempo, diñeiro e saber que o que queres facer e o que podes facer, cuidado. E profesionais, profesionais. Bueno, grazas, Nieves, moitas grazas, porque repito que foi moi estimulante. Moitas gracias. Don Francisco, cando queira. Ben, a Francisco Campos, que é compañeiro na Facultade de Ciencias da Comunicación, que foi, entre outras moitas cousas, e teñen aí un currículum amplo, que foi, sobre todo, pertence a eses docentes e investigadores que están no ámbito académico e que incorporan unha experiencia profesional importante en ámbitos moi diversos, dende os primeiros pasos, sendo un mozo con ACAL, na editorial ACAL en Madrid, nos primeiros pasos de ACAL, dende a edición, e, por tanto, dende a experiencia da edición de produtos non periódicos, como se denomina o sector editorial, a experiencia no sector xornalístico en papel, impreso, tradicional, dende a Voz de Galicia, a rexión de Ourense, con responsabilidades importantes responsabilidades de xestión e planificación, onde xa vai máis alado que a actividade xornalística, senón que entramos na xestión económica e estratégica das empresas e, por tanto, eso é enfrontarse á realidade social, á realidade dos procesos de comunicación e das audiencias, a realidade dos recursos productivos para crear o produto e a realidade económica e os recursos financieros tamén para poñer en diante proxectos a unha etapa moi importante a que se fixo alusión aquí onte indirectamente. Por exemplo, cando falábamos do cine, o papel da televisión ao frente da Dirección Xeral de Compañía de Radio e Televisión de Galicia. E tamén, dende hai anos, casi dende a fundación, eu creo que dende a fundación da facultade, pois é un compañeiro noso atendendo a estes ámbitos da súa especialización. E a él, dende esa experiencia, por unha banda do observador da comunicación e por outra banda do observador da comunicación nun máis alá mesmo das fronteiras galegas, que isto é un dato importante, as economías da comunicación e da cultura non só no noso ámbito galego, sino tamén que está pasando noutros mundos, noutros mercados, noutras experiencias, mesmo máis alá do Estado español, pois únese a súa capacidade para obter datos, analizar datos e dirixir incluso proxectos de investigación relacionados con este ámbito. Por iso, a él lle pedimos que parecíanos que era a persoa máis indicada nesta combinación entre economía, comunicación e cultura para abordar algo que titulamos entre nós, para non ser excesivamente pretenciosos, a economía da cultura en Galicia. Ca intención de que recollendo, moitas das cousas que se dixeron nestas dúas xornadas, máis outras das que el dispón, que nos faga ese diagnóstico de
non digo no 2025, porque el di con moito humor de ui, no 2025. Bueno, pero polo menos para os próximos tempos. Moitas gracias, Víctor, gracias ao Consello por estas xornadas, por esta reflexión sobre o estado da cultura galega, do que falarei un poquinho máis tarde. Bueno, creo que temos, pois eso, máis ou menos media hora para falar. Teño unha presentación un pouco máis extensa, pero non pasa nada, que o máis importante é que vostedes falen. Creo que, ademais, pois foron unhas xornadas moi intensas, seguramente que están cansados, polo tanto vou a tratar de facer un paso rápido por distintas cuestións. Quero retomar algunhas das cuestións que se dixeron aquí esta tarde, con algunhas das cuales comparto ou tomo algunhas reflexións para falar da economía da cultura, pero matizando desde a economía política da cultura. Por tanto, vou a falar de datos económicos, pero vou a falar necesariamente da visión desde a economía política que creo que é importante. E, ademais, para retomar outro tema que saiu esta tarde aquí, que é o concepto de ecosistema, que tamén utilizamos moito os que estudiamos as ciencias da comunicación. O que pasa é que o ecosistema, sin a economía política ou sin a política, ou sin a regulación, para decirlo así dunha maneira clara, é un xardín inocente. É un xardín inocente. Porque o ecosistema, que é un concepto que se toma da ecoloxía, e aquí en Galicia sabemos moito de ecosistemas, e na nosa terra, o profesor López e algún máis que anda por aquí da terra xa, hai veigas fantásticas con distintas plantas, incluso pequenos pozos onde hai ras, onde hai sapos, e nos últimos anos, ademais, produciuse unha desaparición de varias especies, porque hai outras especies que veñen e se comen as especies autóctonas. Por tanto, ollo co concepto ecosistema. É un concepto válido, pero hai que entendelo tamén no ámbito da economía política e hai que entendelo tamén no ámbito de as políticas e, sobre todo, as políticas de regulación. E, sobre todo, isto é moi importante no ámbito da comunicación. E isto é moi importante para entender tamén o que está pasando no mundo dos medios de comunicación, no que incluímos tamén as redes sociais. A mí non me gusta, e me dediquei, pois eso, casi 3 anos con un proxecto de investigación a estudiar o tema das redes sociais, desde o punto de vista científico. Non me gusta falar de redes sociais. Me gusta falar máis de plataformas web, ou medios de comunicación web. As redes sociais son a nosa familia, son as redes presenciais. Entón, hai un traspaso das redes sociais, hai un traspaso das relacións, pero os amigos das redes sociais non son os amigos da vida real, ou polo menos non son todos os amigos da real ou os que aparecen ali como amigos en feiro. Por tanto, falarei tamén algo relacionado con ese tema. Porque no mundo de internet, nesa arquitectura do ecosistema político da comunicación, os mundos non son horizontais, os mundos tamén son verticais. Sobre todo, son horizontais na produción e no consumo, máis ou menos horizontais na produción e no consumo, pero non son horizontais na circulación. Na circulación hai verticalidades e, desde logo, quen controla o algoritmo e quen controla a plataforma, sin duda que ten o poder. É certo que hai poderes un pouco máis planos que podría existir no sistema de medios clásicos. Bueno, aí está algún concepto do que se falou tamén algo onte, que é o concepto de, pois eso, dos grandes amos da comunicación, das plataformas das grandes plataformas da comunicación, Google, Amazon, Facebook, Apple, que representan en términos económicos, por tanto, vamos a falar de economía, vamos a falar de economía política, representan
exactamente en volumen de ingresos o que representa o presuposto de Dinamarca. E representan, en términos de facturación mundial, estou dando datos de 2016, representan o valor agregado da economía, da cultura galega, europea, toda no seu conxunto. Por tanto, ollo con estas cuestións. Bueno, aí nesa transparencia que teñen apuntaba unha serie de ideas que era unha especie de índice, pero como os vamos a comentar moi brevemente, vou pasar por encima delas. De carácter general, aclaración de 2 ou 3 conceptos dos que se falou. Bueno, nos últimos anos falouse moito de industrias culturais, falouse moito tamén falase de industrias creativas, non son o mismo, sin duda de ninguna clase, e hai que matizar estas cuestións. Tamén se falou de industria, tamén se fala das industrias da comunicación. Eu voume referir nalgúna parte ás industrias da comunicación ou dar datos concretos das industrias da comunicación, que é o campo que máis traballo e dos que teño máis datos, sobre todo en Galicia. Por tanto, o concepto de industrias creativas é un concepto que surxe en Nova Zelanda, desarrollase en Australia e toman os laboristas británicos para facer un programa político de renovación da economía británica, utilizando como elemento chave o inglés e o lanzamento do Reino Unido como plataforma a nivel mundial, como plataforma económica a nivel mundial. Concepto no que incluye pois na columna 4 moitísimos sectores, pois moda, diseño, arquitectura, xogos, lecer, etc. Por tanto, non todos son industrias da cultura, pero sí, nalgúnas delas hai cultura nese tema. Non me vou a detener moito nese tema, porque é un tema moi estudiado, xa moi desarrollado. 4 grandes tendencias globais. E aquí tamén se falou antes do concepto global. E aquí en Santiago, o sea, aquí en Galicia, para referiros aquí en Galicia. 4 grandes conceptos. Dúas grandes tendencias. Unha hiperfragmentación no consumo e na produción e unha mega concentración brutal na distribución. E que, ademais, cada vez será máis. E, ademais, proyectando a 2030, poño encima da mesa tamén un tema, un debate máis técnico das persoas que estudiamos o mundo da televisión, que ten un escenario temporal limitado, sin duda ninguna clase, en estes momentos. En 2015 houve un gran debate en Europa, que sigue todavía sin pechar, que dentro de 2 anos vamos a ter noticias importantes sobre este tema, que en 2030 desaparece, ou pode desaparecer, vou non poñer así, pode desaparecer o sistema de distribución de televisión digital terrestre. É dicir, a distribución a través de remisores. Os remisores eses que ven aí no Pedroso, máis todos os que hai en Galicia que sirven para distribuir a señal, e isto en España, en Italia, no resto dos países europeos, e que é un sistema de distribución importante porque garantiza 2 cuestións moi importantes, ou unha, sobre todo, moi importante, e para o modelo de televisión pública, esencial, e para o modelo europeo, esencial, que é a universalidade. É a universalidade, a gratuidade e a protección tamén da identidade, porque antes Nieves nos falaba de ese mundo maravilloso de Zuckerberg e de Bill Gates, digo porque son os que controlan as plataformas, donde nos controlan por todos os lados. Bueno, a televisión digital terrestre todavía garantiza ese tema, todavía garantiza unha certa protección da intimidade. O mundo de Internet xa non garantiza eso, nin tampouco é un mundo de distribución de contenidos gratuito, outro dos conceptos do que se falou tamén. A economía da gratuidade. Nieves o decía, cando non pagas, o pago eres tú. Cando non pagas, el pago eres tú. Es decir, esa economía de trueque, esa economía de intercambio, con unha diferencia importante, porque en Galicia entendíamos, sobre todo os que procedemos no mundo rural, que
as segas e as mallas, facíase con economía de intercambio. Axudabas o veciño te axudaba a ti. Claro, pero ahora os intercambios non son iguales. O sea, ahora os intercambios non son exactamente iguales. Das todos os datos e despois fan o que queren cos datos, pero tú recibes moi pouco a cambio desos datos. O sea, la economía de la colaboración está moi bien, pero tú colaboras, pero contigo colaboran un pouco menos. Entón, iso é un tema importante. E é un tema, ademais, de novos dereitos, Inma falaba de un dereito, evidentemente, dunha tendencia dun novo dereito do século XXI, afortunadamente tamén, que é o dereito das mulleres, e tamén, aquí estamos tamén poñendo encima da mesa, por eso dixen que iba a falar de economía política tamén, a necesidade de reformular os dereitos humanos desde o punto de vista dos dereitos digitais. É dicir, os franceses falan dun novo contrato social para a sociedade digital. Os teóricos franceses, polo menos. Isto no mundo anglosaxón, sobre todo no mundo americano, falase un pouco menos. Falase un pouco menos deste tema, pero no mundo europeo falase un pouco máis deste atún, porque este tema hai que leválo tamén á gobernanza de Internet. Quen goberna Internet? E, bueno, o sistema é un sistema que máis ben de carácter, digamos, de representación, con, digamos, distintas posicións, unha posición europea onde dice que hai que garantizar unha serie de dereitos e unha posición moito máis liberal, ou moito máis, isto que é a posición norteamericana, sobre todo os operadores norteamericanos das empresas, e unha posición do que serían os terceiros países, pois, digamos, moito máis intervencionista. Por lo tanto, esas grandes... Por tanto, no mundo dos usos digitales, no mundo da sociedade digital, hai que poñer encima da mesa tamén os novos dereitos digitais. O novo dereito que poden ter os ciudadanos ou que podemos ter nós, como cidadáns, a desconectarse voluntariamente ou a que non se nos conecten automáticamente. É certo que xa sei que existen ferramentas de que te podes desconectar, pero, digamos, esas ferramentas a veces son, digamos, por activa e por pasiva xa te conectan, non? O sea que, e por tanto a Unión Europea tamén está estudiando, o sea, tamén está planteando estas políticas en ese sentido, pero eu diría todavía bastante lixeiramente. Desde o meu punto de vista, os máis activos neste tema son os franceses neste asunto. Por tanto, nesas grandes tendencias, nesas 4 tendencias, temos hiperfragmentación, megaconcentración, plataformas e, desde logo, desmaterialización do que eran os produtos e os bens culturales, ou, sobre todo, os produtos e os bens culturales que circulan pola rede, non as artes de representación, nin, seguramente, as artes plásticas en moito menor medida, é dicir, que, digamos, patrimonio, etcétera, etcétera. Ainda que, co proceso de digitalización, tamén entran nese tema. E aí abrimos outro novo melón, que é o melón dos dereitos de propiedade intelectual. Aí abrimos outro novo melón, que é os dereitos de propiedade intelectual. E como gestionamos os dereitos de propiedade intelectual. Todo isto pasa a ser un procomún donde todo o mundo se beneficia ou resulta que hai algunhas formas de protección para garantizar a viabilidade e a sostenibilidade dos modelos de negocio. E neste tema, pois evidentemente as empresas están traballando moito porque evidentemente, pois imagines unha produción dunha película, unha produción dunha serie, como mesmo un equipo de fútbol, os seus dereitos, como protexe esos dereitos para obtener as súas rentabilidades. Por tanto, eses temas. Presentado ese tema, isto dá para moito, para falar moito tema, non me vou a detener porque o objetivo é falar da cultura galega. E aquí entro un pouco máis en economía política. E vou a plantear unha serie de reflexións. Un debate sobre o estado xeral da cultura galega. Bueno, estas reflexións do Consello da Cultura van nese sentido. Pero a min, que me gusta bastante prestarlle atención tamén aos franceses, Francia abriu un debate sobre ese tema en 2009. Canadá acaba de pechar un debate sobre ese tema.
Es decir, Canadá acaba de pechar un debate sobre a cultura frente á disrupción digital. Frente á disrupción digital. Entón, por poñer unha serie de preguntas sobre no escenario, seguramente isto parece unha provocación, pero non é unha provocación. Cal é o estado xeral da cultura galega? A min ocurríseme que é dun certo acomodo xeral presente. A que me defino con isto do acomodo xeral presente? Bueno, máis ou menos todo o mundo está situado nunha posición, bueno, se non me tocan moito a miña leira, pois vamos indo e Víctor, como me coñece, sabe que son un pouco irónico, a pesar de tímido, pero que son un pouco irónico, pero que estou retratando algo que a mí me parece así. Pero sobre todo presente. Cando digo presente, quero decir que efectivamente que é necesario a mirada de 2030. Porque efectivamente, se volvemos á transparencia anterior das plataformas, e que pasa en 2030 se a radiotelevisión galega non pode emitir a través do sistema de televisión digital terrestre en 2030, porque é a única plataforma que podríamos ter aquí. Ou que pasa coas radiotelevisións públicas europeas, que é un tema que estou estudiando nestes momentos, porque se iso non é un proxecto de investigación. A BBC xa planteou este debate, abriu este debate, e puxo encima da mesa, acaba de aprobar, entrou en vigor o día 1 de xaneiro, a súa Royal Charter, a súa Carta Real, que é o plan estratégico de 2017 hasta 2027. En todos os sentidos. Financiación ano por ano. É dicir, que os británicos cambie, entre en vigor o Brexit, isto cambie, gane Corbyn, perda May, veña quen veña, tengan garantizada o seu modelo de gobernanza e a súa financiación hasta 2027. E neste tema entra tamén o seu modelo de pago, o seu modelo de financiación e entra tamén o seu modelo de emisión. Por tanto, temos que facer visión a longo plazo. E eu creo que a cultura galega tamén nese debate xeral, e aquí se puxo, o primeiro día creo que tú comentabas, outros que interviron tamén plantearon esa necesidade de visión estratégica. Eu creo que é unha das necesidades importantes. Ten Galicia unha visión estratégica do que será a nosa cultura en 2030? Temos 10 anos por diante. Alguén decía por aquí que 2025 é pouco. 10 anos. A BBC e as grandes corporacións, que é do que máis coñezo, teñen, as grandes corporacións europeas, teñen ese escenario ou están traballando nese escenario da próxima década. Forma parte a nosa cultura galega da Axenda Social e Pública de Galicia? Ten o Parlamento e a Xunta unha visión da cultura galega cara a 2030? Bueno, son as institucións que nos representan, son as institucións. Isma nos falaba do teatro. Bueno, pois, as institucións que nos representan, que lugar, que espacio, que propostas novas hai sobre a cultura galega nos programas electorais dos partidos que participaron nas últimas eleccións? Bueno, tamén nos corresponde como academia. Eu aquí non estou falando na miña condición política, porque non o son, na condición política de cidadáns, ou si son cidadán, pero estou falando desde o punto de vista da reflexión, non desde outro punto de vista. Cantos debates xerais sobre o estado xeral da cultura se celebraron no Oro. En Canadá, como digo, acabas de pechar, específicamente referido á cultura local e aos medios de comunicación local. A preocupación da Comisión Parlamentaria que estudiou este tema, a continuación lle expoño a transparencia do informe, xa está publicado en internet, era para as pequenas comunidades canadianas que vai a pasar nos próximos 10 anos, van a ter acceso ás noticias locais, aos aspectos de noticia local, ou van a ser só informados por YouTube? Por tanto, son reflexións que entendo que debemos facer. Por tanto, deixo aí encima da mesa esta reflexión. Entro un pouco en diagnóstico
Entro un pouco en diagnóstico, aí teñen na transparencia de arriba o informe que sacou Canadá, acabase de publicar, pecharon a finales de 2016 o debate, está publicado xa, por suposto, en proceso de reflexión. Desde o meu punto de vista de diagnóstico, a crisis económica e a disrupción, ou a disrupción e a crisis económica, disrupción é un fenómeno que podríamos identificar como un proceso de innovación que rompeu os modelos de negocio. Básicamente, o concepto de innovación, de disrupción, é eso. Unha ruptura dos modelos de negocio tradicional con un novo modelo de negocio que non é equiparable aos modelos de negocio tradicionales. É dicir, que o sistema de distribución de información, se falamos de medios de comunicación, a través de Internet, rompeu o modelo de negocio tradicional que estaba basado na publicidade e que estaba basado na venta do produto. E iso, as empresas tradicionais non podían competir con eso. Ou non poderon competir con eso. Que fixeron? Fixeron as súas páxinas web gratis na web. Mataron a galiña dos ovos de ouro. Non podían facer outra cousa, pero entón a xente dixo, e por que vou a pagar por algo que me dan gratis? Pues, lógicamente. Por tanto, evidentemente, a disrupción produce a innovación e a digitalización e tamén a globalización, sin duda de ninguna clase. Por tanto, para eso necesitamos recuperar políticas, o sea, a cultura galega, desde o meu punto de vista, necesita recuperar peso e influencia política para establecer programas, actuacións que, de alguna maneira, establezcan estrategias que poidamos competir nese campo de xogo. E cando digo campo de xogo, é moi teórico, pero poño o que é o concepto de modelo de negocio, que son nove elementos clave. O modelo de negocio non é só comprar e vender, porque iso, ou conseguir ganar diñeiro. Non, o modelo de negocio é moitas máis cousas. Aquí xa se falou moito, é facer unha proposta de valor para os clientes, para os consumidores, para os usuarios, para os galegos. Facer unha proposta de valor para os galegos significa que os hai que estudiar. Antes, por aquí falábase moito da necesidade dun plan de marketing para eso. Pois sí, necesitamos eso. Pero é moito máis, digamos, moitas máis cousas. É ter recursos clave. É saber se esos recursos clave, abrir o debate tamén, e no teatro planteaba Inma, si o galego é un recurso clave, é fundamental para eso. Ou como podemos actuar en eso. E actividades clave. É dicir, convencer os galegos de que é un recurso clave. Por tanto, e iso, quen plantea un modelo de negocio nunha empresa aplica basicamente este paradigma. É dicir, sí que, pois evidentemente, entendemos a veces por marketing, pois convencer a un cliente, pero iso é unha parte do marketing. É dicir, se temos que facer un análise científico, un modelo de negocio, temos que estudiar todo eso, e temos que estudiar as plataformas adecuadas, que canales de distribución, relacións cos clientes, etcétera, para falar dese tema. Pasamos a dar algúns datos e, dando un panorama de datos, eu tampouco me vou a estender moito máis. Poñer algún dato concreto. Estes datos son de Eurostat, aínda que son datos de 2012, foron dados a conocer en 2015. Son os únicos que hai vixentes nestes momentos. Medir o valor agregado, e hai que distinguir entre valor agregado e valor económico. Valor agregado é a agregación da facturación, incluídos os IBES, da produción, e valor económico é todo aquel valor que é susceptible de utilidade. É dicir, o Camiño de Santiago ten grandísimo valor económico para Galicia, pero seguramente é moitísimo máis co valor agregado. E no caso das empresas ocorre exactamente igual. É dicir, por exemplo, no Camiño de Santiago, canto vale a marca do Camiño de Santiago? Sabemos canto vale a marca de Coca-Cola, sabemos canto vale a marca de Inditex, etcétera, e iso non é o valor agregado, é o valor económico. Por tanto, valor agregado, que é basicamente o que se conoce
E que o que se conoce porque é do que se ten datos. E como se ten datos? Se ten datos a través das facturacións que as empresas fan a través do pago dos impuestos. É dicir, cando as empresas pagan o IVA, generan os datos económicos dos valores agregados. É dicir, e eso se clasifican, antes o citaba onte Miguel Anxo, e hoxe tamén volveu a salir aquí, eso se genera a través de indicadores económicos que é o Sistema de Clasificación Nacional de Actividades Económicas, que é un sistema de clasificación que non se adapta exactamente ás industrias culturales, pero non é un tema que sea porque se nos ocurra facelo así en España, non, é un sistema de clasificación estadística establecido pola UNESCO, validado pola OCDE e que é común para todos os países, porque senón non nos vale, que non nos permite comparar. É dicir, a estadística vale se nos permite comparar. Se non nos permite comparar, aínda que teña algunhas debilidades. Para medir algúns sectores en concreto. Por tanto, digo que o valor do mercado da información e a comunicación, no que incluiríamos as industrias culturales, ten aproximadamente un valor económico en Europa de 1,2 billóns con B de euros, que é algo así como 9,5 do PIB da Unión Europea, e que genera 7 millóns de postos de traballo, entre 7 e 8 millóns de postos de traballo. Hai outros datos das industrias culturales europeas que sitúan o valor xustamente na mitad, xustamente en medio billón de euros, que recorden é o que facturan Google, Amazon, Facebook e Apple no seu conxunto. Por que tomo esta medida? Ou sei, por que tomo esta estadística? Tomo esta estadística porque é moito máis completa, porque as telecomunicacións, como aquí se viu, aínda que non son industrias culturales, forman parte da cadena de valor das industrias culturales. Por lo tanto, temos que contemplar esa cuestión para situar ese tema. E a magnitud das industrias da industria cultural galega. Bueno, valor agregado, de novo, non estamos falando de valor económico, sino de valor agregado bruto, 741 millóns de euros. E, digamos, un volumen de empleo de 13.706 personas, donde está incluído o empleo público tamén. Bueno, algúns datos, non me vou a detener porque estes datos teñenos nos anuarios do Ministerio de Cultura, algúns datos non me vou a detener moito, algúns datos de empresas, emprego e gasto cultural, que como se ve nesa estadística que hai aí nos últimos anos, entre 2014 e 2015, non hai un crecemento significativo, aínda que, pois, seguramente que a salida da crise xa se empeza a notar no incremento do consumo. Eu vou a tomar uns datos propios de comparativos da economía de 10 anos da economía da comunicación en Galicia, donde están algunhas industrias culturais. Bueno, se tomamos datos de 2005, temos unha facturación en medios impresos e medios audiovisuais aproximadamente 500 millóns de euros e un volumen de emprego en aquel momento de 4.000 traballadores. Un ingreso da prensa escrita de 191 millóns de euros e uns beneficio das empresas de 10,2 millóns de euros. O empleo da prensa nesos momentos era de 1.600 contratados e 118.000 euros de productividade, o sea, por empleado. Estos datos están tomados das contas de resultados das propias empresas feitos por min, as contas que as empresas depositan no rexistro mercantil. No ámbito audiovisual, nese momento, 350 microempresas, basicamente Galicia somos un país de microempresas. Na Unión Europea, a industria cultural europea tamén é basicamente microempresa e pequena e mediana empresa. 2015, datos de 2015 de Galicia. Facturación en medios impresos e medios audiovisuales, 400
54 millóns de euros. Aquí incluyo ao grupo R, que é un grupo audiovisual tamén porque ofrece tamén televisión, o que pasa é que agora xa non é galego, senón que é vasco, porque está comprado por Euskaltel. E seguramente que dentro de pouco formará parte dun grupo máis grande no proceso de concentración que están vivindo os cableros. Volumen de empleo, 2.891 traballadores, ingresos da prensa, 2015, 109 millóns, e beneficios 2,7 millóns de euros. Como ven, hai unha caída importante no modelo de negocio tradicional deste sector. Diagnóstico deste sector por datos 2007-2015. Prensa e televisión, caída, incluindo o grupo R, caída nos ingresos conxuntos arredor dun 40%, menos tamén caída de en torno a un 15% tamén no empleo e empeoramento tamén da situación financiera, é dicir, o endebedamento ou que chamamos apalancamento financiero. Caída dun 44% nos ingresos da radio, mellora nos resultados, sin embargo, no mundo da radio, perda dun 37% no empleo da radio e un nivel de endebedamento na radio por debaixo do 30%. É dicir, as radios son pequenas, as radios locais en Galicia son pequenas, as emisoras son pequenas empresas maduras, moi maduras, pois xa con unha longa trayectoria, pero moi pouco endebedamento. Tuveron unha etapa hai unhos anos de endebedamento porque entraron na televisión local, desde que se desfixeron das concesións das televisións locales, pois perderon, volveron a recuperar a estabilidade no endeudamento. O sea, que teñen unha situación financiera resistente. Por tanto, nese sentido, resistente. Paso a algún outro dato e con isto xa rematamos. Bueno, os datos están aquí, como vou deixar as transparencias, están datos por agrupacións, por sectores e por empresas, o sea que... Bueno, tamén incluyo tamén as produtoras audiovisuales e as editoriais galegas. Datos recollidos dos registros mercantiles e utilizo basicamente como fonte as asociacións que as agrupan e algunha empresa máis que non está asociadas. Por tanto, creo que os datos estaban por aquí, bueno, non sei onde estaban, pero... Sí, os ingresos das produtoras galegas 2015, 53 millóns de euros, frente a en 2007, 78 millóns de euros. Houve unha caída importante. Isto ten unha explicación que o dixo Miguel Anxo onte. A reducción presupuestaria da Compañía Radio e Televisión de Galicia impactou sin duda de ninguna clase. Isto é un problema importante da estrutura que temos no sector audiovisual. Vive exclusivamente de un único cliente, cando ese único cliente entra en gripe, pois se cae a Torre de Babel. Por tanto, e iso se nota efectivamente nos resultados. No nivel de empleo, bueno, anda aí porque isto varía de ano en ano según as películas que se fagan e os contratos que se registren, o sea que isto varía bastante. Bueno, vou a terminar con unhas reflexións arredor do ámbito regulatorio, do ámbito das leis, porque dixen que iba a falar de economía política, por lo tanto iba a falar da necesidade de políticas públicas e dentro das políticas públicas a regulación. Bueno, o sistema de televisión digital terrestre, por eso falei de 3 décadas, arranca finales da década dos 90 e se pon en marcha o primeiro Plan Nacional de TDT con reparto de canales e un fracaso estrepitoso con unha plataforma que seguramente que a algúns dos que están aquí lle sonará que Quiero Televisión, na que as empresas que participaron nese capital perderon diñeiro ás puertas. É dicir, Iberdrola, por exemplo, perdeu, está estimado e publicado, 2.000 millóns de euros nesa operación. O sea que, claramente. Lei do audiovisual de Galicia.
por seguir leyes nacionales, é dicir, o sistema de comunicación, desde o punto de vista de regulación, ten 3 niveles. Un primer nivel europeo, un segundo nivel estatal e un nivel autonómico. É dicir, que as leyes que se aproben en Galicia teñen que estar relacionadas coa directiva europea e as leyes que por suposto, se aproben no Estado teñen que ir vinculadas á correspondiente directiva europea. Lei do audiovisual de Galicia, que recordaba ayer Margarita, na que participamos, se aprobou por unanimidade. Desde ese momento non se volveu a legislar sobre o ámbito audiovisual galego e sería necesario nestes momentos un novo marco e unha nova actuación. No ámbito de España se tendrá que abordar moi pronto unha lei general do audiovisual. A última é de 2010, Lei 7-2010, Lei Xeral do Audiovisual de España. Tendrá que ser renovada tan pronto sea aprobada a Directiva Europea de 2010 que se está revisando nestes momentos, xa pasou todos os filtros, xa pasou o Parlamento Europeo e está pendiente da reunión dos ministros de Cultura de todos os países europeos. Por tanto, se estima que antes de finales deste ano se vai aprobar a nova Directiva Europea, donde incluye unha cousa moi importante, da que falábamos antes, que é a regulación en Europa das plataformas audiovisuales, das plataformas de redes sociales, da nova televisión do século XXI. É dicir, e isto ten moita trascendencia para a industria. Isto ten moita trascendencia porque, hasta ahora, Movistar, como saben, a televisión hegemónica en España, sempre falábamos do duopolio Mediaset a 3 Media. Señores, nestes momentos a televisión exitosa é Movistar. É a que está crecendo, é a que ten maior volumen de negocio, etc. É Telefónica, en definitiva. E a nivel europeo, pois os operadores. É dicir, os operadores europeos e os operadores americanos, operadores de fora de Europa. Un dato importante tamén que non perdamos de vista. Dos 40 grandes empresas europeas, das 40 empresas máis importantes en facturación en Europa do mundo audiovisual, 20 son europeas e 20 xa son fora de Europa. Creo que teño por aquí unha transparencia onde refleja isto. Bueno, aí están, vese moi pouco, pero como se ve, Amazon, Apple, Fox, claro, en terceiro lugar sitúanse, afortunadamente, dúas plataformas públicas. A ARD, que é a televisión regional dos Länder alemanes, a BBC, bueno, síguelle Belgacom, síguelle Bertelsmann, que é un grupo alemán, pero a continuación vai Discovery, a continuación vai Facebook, a continuación vai Whampoa, que é coreana, por tanto, o mercado europeo nestes momentos xa no 50% está en mans de non europeos. E isto ten moita importancia e unha relación importante coa directiva. A directiva vai obligar, que hasta agora non obligaba, a que os operadores de plataforma de televisión invirtan un mínimo dun 30% en produción audiovisual europea. Por tanto, isto é importante. O sea, que unha cousa é a distribución e outra cousa é a produción. Se non temos o sistema de distribución, necesitamos elementos. E iso é a política europea e a actuación da política europea. É dicir, ademais do programa Europa Creativa, do que se falaba aquí, axuda ao sector audiovisual, que, por certo, se renovará en 2020, e, ademais, ábrese un novo escenario, que é o escenario Reino Unido fora da Unión Europea, se non se volven atrás, parece que non, pero iso abre un novo reparto dos fondos de Europa Creativa, que debería beneficiar a España, por tanto, a Galicia tamén, porque debería haber máis fondos para repartir, e, sobre todo, abre outro elemento importante. A maior parte das mellors norteamericanas de produción audiovisual tiñan a súa plataforma tiñan a súa plataforma europea no Reino Unido para acceder ás axudas europeas. Isto vai cambiar. Porque xa non, salvo que na negociación do Brexit se incluya esa cláusula. Por tanto, por diante,
por diante temos esos escenarios importantes de bellas leis e políticas reducidas ou menguadas que hai que revisar. Unha delas, e con isto vou tratar de ir terminando, unha delas, entre 2005 e 2007. Entre 2000 e 2007 adjudícanse dúas televisións autonómicas digitales terrestres e 43 televisións locales digitales terrestres, con unhos proxectos presentados na Administración, na Xunta de Galicia, foron, lembro, adjudicados por un goberno conservador, unha parte delas, e outro por un goberno bipartito. O sea que esos proxectos que se presentaron tiñan o seguinte escenario: unha proposta de investimento de 150 millóns de euros, creación, un compromiso, creación de 1.500 empregos e un 85% de emprego de galego. Produción en galego. Isto, que queda das televisións locales digitales terrestres? Nada xa. Bueno, non se cumpriu desde o primeiro día. O plan da televisión digital terrestre, non só en Galicia, sino en España, foi un fracaso total. E os que estábamos no mundo da televisión sabíamos que iba a ser un fracaso. E o dixemos, que non era viable económicamente, que non era sostible económicamente. Pero entre 2005 e 2007, o goberno central empeñouse en crear un plan basicamente fundamentado nunha concepción de telecomunicacións, que era o proxecto de demarcacións, que eran demarcacións de telecomunicacións, non comarcas, eran demarcacións. O que se lle ocurría Chantada, non é a comarca de Chantada, é unha demarcación. Unha demarcación, pois que entraban algúns municipios da comarca e outros que non entraban. Por qué? Pois porque se lle ocurriu un ingeniero de telecomunicacións. Así de claro. Bueno, eso foi un fracaso non só por a configuración desde o punto de vista de telecomunicacións, sino tamén pola sostenibilidade. Pero eso, que xa é, e eu non quero mirar atrás porque o que foi xa foi, e que lle vamos a mirar. Pero isto ten unha importancia nestes momentos grande, e con isto vou tratar de rematar. Díxenlles antes que en 2030 a televisión por aire, a televisión radioeléctrica, a televisión por aire, pode desaparecer. E por que pode desaparecer? Pois pode desaparecer porque esa autopista, esa banda radioeléctrica, queren aos operadores de telefonía, queren aos 5, 6 e 7 Gs. O sea, en 2020 veñen os 5Gs e despois vendrán os 6Gs, os 7Gs, etc. Bueno, o dos 6Gs, 7Gs, xa me lo estou inventando, pero seguramente que vendrán por aí. E esos necesitan espacio. E ese espacio están quitando os operadores de televisión, con unha lógica puramente economicista, pero moi racional, que, oye, ese é un espacio público, ese espacio público é do Estado, o Estado necesita recursos económicos e os operadores lle dicen mucho dinero encima da mesa. Quita a televisión de aí que non é rentable, que ademais, como é televisión pública, unha boa parte dela, e como a estás subvencionando con financiación, encima che costa diñeiro. Entón, quítamelo de aí, e entón, en 2015, na Conferencia de Radiocomunicaciones de Ginebra, noviembre de 2015, houve unha grandísima batalla. Créanme que foi unha batalla encarnizada, porque houve moitos intereses sobre este asunto. Para utilizar a banda de frecuencia, isto é un pouco técnico, pero discúlpenme, a banda de frecuencia de 700 MHz para utilizala por os operadores de telefonía. E tamén querían utilizar a banda por debaixo de 700 MHz. Aquí, afortunadamente, os grandes operadores de televisión, algúns carrier e algúns estados se plantaron. Foi moi importante a actuación da BBC, foi moi importante a actuación de Francia, e pedíronlle a un
un personaje importante que foi director general da OMC, da Organización Mundial do Comercio, Pascal Lamy, que fixeron un informe para a Unión Europea para poñer de acordo os telefónicos e os operadores de televisión. Non se puxeron de acordo, pero este señor recomendoulle á Unión Europea repartir un pouco, repartir o neno que se disputaba. Mitad para un, mitad para outro. Entón, os operadores de telefonía quedaránse coa banda 700, polo tanto, a partir de 2020, entre 2020 e 2022, todos que están aquí que teñen antenas parabólicas van a ter que resintonizar porque a televisión, todas as televisións, van a ter que cambiar de canales porque van a ter que deixar a banda 700, liberar para pasar a banda por debaixo de 700. E que hasta 2030 a banda por debaixo de 700 queda para a televisión. E en 2025 farase un novo debate sobre este asunto se a partir de 2030 se quita a televisión do espacio radioeléctrico e se pasa ás fibras ou a internet, etcétera, etcétera. Bueno, hai opinións para todos os gustos. A miña opinión é que a televisión le vas de perder, porque o negocio da telefonía é moito máis rentable que o negocio da televisión, moitísimo máis. Entón, por que saco este tema? Saco este tema porque agora, antes de 2020, a televisión galega, as televisións nacionales, etcétera, etcétera, van ter que resintonizar e ter que reutilizar frecuencias radioeléctricas. E estas licencias que están sin uso, habrá que poñer encima da mesa todo ese tema porque é algo que non se está utilizando. E entre as cousas, eu non sei se a Administración Autonómica recuperou ou non as fianzas que se puxeron no seu momento, pero quero dicir se as empresas o recuperaron da Administración Autonómica. Por tanto, aquí hai, digamos, un capital radioeléctrico tamén que non se está utilizando ou que se está utilizando irregularmente ou que sea, polo tanto, non só en Galicia, sino en toda España, que isto mismo, que non é un caso singular de Galicia, sino que ocurre en todas as comunidades autónomas. Entre as comunidades autónomas hai máis ou menos un escenario parecido a este que ocurre. Por tanto, antes de 2020, creo que hai que volver a plantear isto. Por tanto, que quero dicir con isto? Quero dicir, para terminar e acabar un pouco con conclusións en relación co tema que nos trae entre mans da cultura galega. Que xa os planteei ao principio para... Pois eu creo que necesitamos políticas, necesitamos para esa transición digital cara 2030, necesitamos de novo poñer na xenda pública, na xenda social, na xenda política, o tema da cultura e o tema das comunicacións e a cultura. Ou das redes de transporte da cultura e da importancia da cultura. Esta é a miña conclusión. Evidentemente, tiña moitas máis cousas para falar, pero non é o caso, polo tanto, temos que ser disciplinados. Hai algunha... Xosé? Bueno, pois danos 10 minutos, hai algunha intervención. Sí. É unha pregunta a Campos e tamén unha suxerencia que quero facer á mesa. Pregunta a Campos é sobre o tema xurídico, o tema en concreto da propiedade intelectual. Onte Bustamante fixe unha alusión, eu quixenlle facer preguntas, pero depois non tuve oportunidade, non? Entón, que idea tes ti respecto do futuro do tratamento que se lle vai dar xurídicamente a cuestión da propiedade intelectual? E se coñeces, se neste momento, pois hai algunha medida en marcha dentro do que é a Administración Autonómica, o que me parece inxenuo xa simplemente planificalo, vamos, plantexalo, ou a nivel estatal. Esa é a pregunta que lle fago a Campos. A suxerencia que lle fago á mesa é que para que todas estas sesións que estuvemos asistindo non se constituyan un laio, porque o sentido tristemente
ao final vai ser ese, eu proporía que nunha sorte de conclusións ou algo semellante, que non sei se quedaron desbotadas na Consello da Cultura Galega, eu que son asistente habitual a estes foros, pois teño percibido que esa praxe parece que desapareceu, incluso nunha ocasión hasta se rieron un pouco de min porque a suxerín, pero bueno, se tuvera a sorte, ainda que mellor son ingenuo a plantexalo, de que esta praxe se mantivera, eu suxeriría á mesa que lle fixera chegar que, en fin, aos partidos políticos en particular, as reflexións por escrito dun xeito moi concreto e penso eu que moi acertado deixa feito o ponente, non? É dicir, esa necesidade do interese político por a situación actual de todo isto, non? Non sei hasta que punto, supoño que o escepticismo que a tónica xeral, tristemente, conducirá pois a dúas posibilidades, a que desde aquí non se faga nada, o que se fai, pois, o resultado sexa ínfimo, pero polo menos sería unha demostración de certo interese. Simplemente deixo feita a idea, non? E, bueno, a pregunta máis que nada é a... Sí. A ver, sí, primeiro, o tema é da Unión Europea. O sea que, por tanto, a Unión Europea está producindo moitísima, moitísima bagaxe xurídica sobre o tema da propiedade intelectual. Porque aquí hai unhas presións importantísimas. Aquí hai unhas presións importantísimas e aquí as empresas non van de broma. As empresas non van de broma. E non van de broma nin unhas nin outras. O sea, vamos a ver, o grupo Berlusconi, Mediaset, foi o primeiro que a nivel audiovisual planteou na Unión Europea ante o Tribunal de Luxemburgo unha denuncia sobre a utilización de dereitos audiovisuais de propiedade intelectual grandísima. Que ocorre na Unión Europea? Importante ese tema. A Unión Europea, por ser un sistema de gobernanza, digamos, bastante lai, porque, bueno, non é unha federación, é un tratado, polo tanto, si hai un acordo dos Estados, pero non hai, é unha política, podíamos decir, lixeira. Os Estados oblígaselles, pero quen acaba actuando moito legislativamente? O Tribunal de Xusticia Europea. Afortunadamente, boa parte da legislación que produce a Unión Europea, que se produce na Unión Europea, boa parte non, pero unha parte importante produce o Tribunal de Luxemburgo. E está producindo neste asunto con moitas causas abertas por este tema. Que pasa? Que o problema é un pouco o problema da regulación que falaba eu ao principio. Estamos nun sistema totalmente asimétrico. É dicir, os operadores de comunicación e os operadores de comerciales, ou sea, as grandes empresas, son empresas que trascenden moito o nivel dos estados. É dicir, son macroestados, para dicirlo así, dunha forma clara, que ademais non teñen, como vostede creo que dixo onte ou así, que creo recordar, ou alguén o dixo, non teñen domicilio fiscal nos estados, sino fora dos estados. Entón, é bastante difícil meterlle man a Google, meterlle man a Amazon, meterlle man a estos grandes operadores. De todas formas, non nos olvidemos de que a Unión Europea lle abriu un expediente a Google, o comisario Joaquín Almunia lle abriu un expediente a Google e ben preocupado que está en ese tema. A Unión Europea está producindo legislación. Tan pronto se aproba a legislación, pasa a desenvolver aos Estados. España, en protección de propiedade intelectual, non é dos países máis, diría eu, máis pasotas. O que sí é que a legislación non é excesivamente eficaz. Os británicos son moito máis eficaces porque ligaron a legislación aos operadores de telecomunicación. Entón, cando este fai unha búsqueda en internet, cando este fai unha descarga, pumba, o operador de telecomunicacións xa lle intervén. Aquí hai moita máis lasitud sobre ese tema. É o gran debate que hai nestes momentos, pero a mí non me cabe a menor duda de que vai haber, de que cada vez se reforzará máis a legislación porque as empresas, é dicir, os creadores somos parviños, pero as empresas non. As empresas que teñen posibilidades de protexerse non.
E están actuando, é dicir, cando falo das empresas, falo de Bertelsmann, falo de Mediaset, falo de TF1 francés, falo da Belgacom, falo de Movistar. Estos están moi preocupados por ese tema e van a presionar todo o que faga falta aos legisladores. O que pasa é que non é fácil, porque as tecnoloxías xustamente provocaron a disrupción. E entón non é fácil protexer eso. Eso por unha parte. E por último, aínda que non é un tema moi meu, con respecto ao tema político, insisto, é importante para a cultura galega, desde o meu punto de vista, que teña máis influencia e máis. Non teño vocación política, nin estou na política, pero eu creo que Galicia, tendo en conta que vou a facer un pouco quizá de rompedor neste asunto, creo, sin que eso vaya a resolver grandes problemas, pero sí que polo menos simbólicamente, eu creo que sería nos próximos gobernos que vai haber nos próximos anos que a Consellería de Cultura recupere a súa propia institucionalidade en Galicia. E con isto non digo nada máis. Isto non, simplemente o digo como cidadán e nada máis. Algunha intervención máis? Ben, pois como estamos xa fora de tempos e eu non sei se os meus compañeiros se incorporan á mesa para clausurar. Non, te quedas aquí. Estes son eles os que non queren vir. Pero marcho. Bueno, non se trata de clausurar nada, trátase de, primeiro, agradecer a todos a asistencia. Segundo, celebrar, ou polo menos así o pensamos cando no seu momento planificamos estas xornadas, Berta García, que está connosco, Xosé López, que tamén está connosco, eu mesmo que participei neste desenvolvemento, máis os compañeiros do Consello que nos axudaron a poñer en marcha dende a Executiva e dende a Comisión de Comunicación, Lingua e Literatura estas xornadas, fixémolo ca consciencia de que a cultura e a industria da cultura como centros e axentes de produción, de discurso e, por tanto, de construción simbólica do noso país, de construción simbólica e de mecanismos de socialización interna e mecanismos de proxección cara ao exterior do que Galicia representa, na preocupación que o noso ponente que cerrou a serie de intervencións expuso, ten o mundo da economía da cultura e da industria da cultura. Sendo conscientes, ademais, e así o compartíamos todos, que a cultura ten uns mecanismos na sociedade contemporánea, uns mecanismos de produción que se moven en termos de mercado e iso non é incompatible ca súa dimensión simbólica e política. Ás veces non só non é compatible, sino que é complementaria na medida que os reforzan. Sendo conscientes tamén do que a cultura significa como valor engadido para o desenvolvemento da economía, da sociedade e da política dun país. Eso o demostran as cifras das sociedades contemporáneas, onde cada vez máis iso que chamamos o intangible da cultura ven a través das chamadas industrias creativas, ven a través das chamadas directamente industrias culturais, teñen cada vez maior peso económico no Produto Interior Bruto das sociedades, na carga de traballo, no emprego, etc., e nos desenvolvementos futuros. Saíron moitos temas e nós, e contesto un pouco, non o deixaba no contexto de intervención, cada vez que planteamos unha cuestión deste tipo dende o Consello, invitamos sempre, e invitamos ademais explícitamente, non é mandar un correo electrónico, sin máis, ao representante dos partidos políticos. Non só ao goberno, que tamén. Bueno, non puido asistir o representante do goberno que tiña inicialmente anunciada a súa presenza, pero tamén os partidos políticos, porque isto é un problema global, non é un problema dos que hoxe están no poder e mañá non están. É un problema de que dende as organizacións políticas, que en definitiva son as que nos representan, teñen que tomar consciencia da significación disto. Cando Francisco Campos decía que onde está o programa cultural
e o programa, por exemplo, de medios de comunicación e de renovación tecnolóxica da comunicación diante da sociedade de información e do coñecemento nos programas políticos dos partidos, pois eu invito a que o busquen, porque moi probablemente ou non o toparán, e estou falando incluso de partidos nos que algúns de nós nos sentimos próximos e nos decepcionamos moito, ou toparán discursos retóricos, desas cousas que aí cabe todo, depende do que se queira caber. Esa é unha carencia obxectiva, porque, como dixen na miña intervención o primeiro día, estamos vivindo obsesionados pola renovación do contrato electoral nas próxima convocatoria. Pero non esa incapacidade que creo que un dos presentes, creo que era vostede, facía de pensar estratégicamente o futuro a medio e longo prazo, que a única maneira de planificar, bueno, puxeron os exemplos dos canadianos e algúns outros, e a única maneira de afrontar este tipo de cuestións que son cuestións de gran calado. De todos modos, saíron aspectos ilusionantes ou que animan a un optimismo, se sabemos, esa frase que eu digo sempre, se sabemos xogar as bazas para xogar o partido. Eu creo que, como dirían os clásicos do deporte, hai partido, outra cousa é, bueno, se queremos xogalo ou non. E hai determinadas cuestións que eu quería salientar. A saída da crise, que todo o mundo fala de que estamos saindo da crise. Bueno, vamos a aceptar que podemos estar saindo da crise, pero logo non imos a quedar como estábamos antes. De ninguna maneira. Isto vai quedar todo pois de chumbalagato e patas para arriba. É dicir, xa veremos logo como se vai compoñer todo un tecido, unha organización, uns modelos de negocio que non sabemos onde están ni onde van ir, uns patrimonios que non sabemos como se van xestionar nin quen os vai xestionar, unhas empresas que perderon capacidade de actuación, que perderon musculatura espectacularmente, e algo que a mí me preocupa, que perdimos ilusión no capital humano, e iso é algo importante, unha universidade que ten os recursos minguados para apostar pola formación dese capital humano que poida renovar os que nos estamos, bueno, despedindo por razóns biolóxicas, por razóns de idade. Esa é unha cuestión de fondo que afecta, como decía o Francisco Campos, e como saiu moitas veces na intervención, afecta a planificación estratégica da política dun país. É dicir, aquí hai que falar de política. Por iso, cando eu falaba literariamente na miña intervención da tormenta perfecta, falaba da demografía, falaba da economía, falaba das finanzas e dos recursos financeiros e económicos, falaba da perda de capital humano e da emigración e da perda de postos de traballo, falaba dos problemas sociais e culturais, pero falaba tamén dos problemas políticos. E cando falo dos problemas políticos, eu estou falando da... Eu, polo menos, non acabo de ver no horizonte e fago un chamamento ás organizacións políticas para que reflexionen e poidamos sentarnos a falar destas cuestións. Non só o Consello da Cultura Galega, hai outras institucións, pero que debemos ser capaces de convocalos estratégicamente a falar do futuro. Iso constame que o está facendo esta institución. E no último consello de plenario que asistín dou fe de que se lle dixo abertamente ao representante político, aos dous representantes políticos que estaban ali. Bueno, e dende outras institucións, neste caso a que eu represento da Real Academia Galega, tamén estamos niso. E tivemos uns encontros institucionais advertindo a nosos políticos, queremos isto, queremos sentarnos e incluso escoitar a sociedade civil, e é un programa que desenvolveremos nos próximos tempos, esperemos que ao longo do próximo ano, para escoitar aos distintos segmentos da sociedade civil para ver que queremos facer ou que podemos facer ou que demandamos da realidade presente, porque eu non vou dicir que esteamos en situación de emerxencia, pero ben, casi. E, por tanto, vamos a intentar afrontalo, bueno, polo menos, con toda a vontade de querer facelo. A saída da crise, por tanto, nos vai deixar moi tocados, pero tamén, e agora vou ler e velo dende o lado ilusionante, as novas tecnoloxías van nos obrigar a situarnos nunha nova realidade que nos vai obrigar a depender a emitir de outra maneira,
a identificar os emisores doutra maneira, non como masas indiscriminadas, sino con unhas novas metodoloxías que tamén van a exixir unha profesionalización de todos estes proxectos e nesta segunda xornada saiu de xeito especial, que nos vai obrigar a asumir proxectos de transformación interna dos modelos tradicionais das empresas. Algúnas delas estivemos traballando durante anos nese proceso e non é lento, porque moitas delas, e cando falo de empresas, falo tamén hasta de institucións. Eu unha vez comparei algunha delas como un transatlántico na ría de Vigo. Mover un transatlántico na ría de Vigo hai que acertar ben na maniobra para non metelo nas bateas, porque as institucións non son planeadoras, que un sae disparado, entra por entre as bateas e sae logo pola punta de fora. Non, hai que movelas con sentido común e contemplando, ademais, toda a pluralidade de intereses que se moven nas institucións e nas empresas. Por tanto, hai unha responsabilidade tamén para mover todo isto. E esas estrategias públicas ás que me refería antes e que deben de convertir a cultura, a educación, o I+D, a investigación nun horizonte e nun activo de futuro. Porque é certo que esta mañá o noso amigo Domingo do Campo pintou un panorama ilusionante no transporte de Sinal, pero onte saíron as cifras e, en fin, non as cifras están aí, non están inventadas, e perdemos case o 40% de recursos culturais, de investigación e de recursos universitarios, o 40% dende o 2008 para cá. Bueno, pois de pouco sirve que teñamos unhas autoestradas da comunicación fantásticas e se ao final o único que van servir é para que nos coloquen os iogures fabricados fora. E a nos impedironos, e outra cousa que tamén preocupa é perder, non sei quen sacaba outro día o tema, me parece que era ali, o tema de Fene e a Ferrolterra, non? Narón, a Ferrolterra, me sirve o exemplo. Bueno, é igual. Bueno, déixeme que lle chame eu como queira. A Ferrolterra, todo aquel mundo, universo que vive da cultura e que traballou durante xeracións a cultura do traballo sobre todo naval, si perde ese traballo, si perde esa cultura, recuperala xeracionalmente, e esa é a tragedia, é dificilísimo. E acabo cunha anécdota. Un veciño meu, cando estábamos en plena crisis, de 92 anos, estábamos ali na súa bilbaína, sentados, falando, viñan os amigos, outros veciños, e decía un de fora, isto está mal, e vamos a ter que volver á aldea. E di outro, sí, e vamos a ter que poñer outra vez as patacas. E dille o veciño, dende detrás da bilbaína, xa non sabedes poñer as patacas. E ese é o problema de fondo, que perdamos a cultura do traballo nunha especialización. Ben, moitas grazas pola presencia e pásame ao señor secretario unha nota que di que os materiais, os ponentes, todos os que participamos, que os poidamos deixar, da que lle deamos unha peneiriña para poñelos un pouco máis en limpo e tal, pero para subilos á rede porque estarán en aberto accesibles a todo o mundo. E iso nos permitirá tamén abrir unha intervención ou polo menos unha apelación aos responsables políticos para que, non digo para que os lean, pero que para que poidan ler un resumen que deberá ser de un folio, porque máis non leen, Están moi ocupados. Bueno, moitas gracias e hasta a próxima oportunidade.